O navegador os mete en pistas ou estradas estreitas, que son auténticas ratoeiras para estes vehículos. Unha delas, esta estrada que vedes, as aforas de Ferrol. Moitos camións quedaron atrapados polo capricho do GPS. Algúns durante máis de 4 horas mobilizando a policía e bombeiros tras realizar manobras imposibles. O chaval se meteu por aquí, e entonces depois ao facer a maniobra, pois pa diante e pa atrás e cada vez era peor. Cada vez era peor hasta que lle quedou o depósito de gasolina no guardarraíles. Na provincia de Ourense, concretamente en San Cibrao das Viñas, os trailers que cruzan polo núcleo urbano sorpréndense cando a rúa se estreita. Eles quedan atrapados e as casas cada vez máis danadas. A galería retorceuse de tal maneira que esta persiana non baixa. Se miras por fora ves como está todo aluminio, todo desmoldado, está fora do molde, está reventado. Aquela ventana ali xa non pecha. E aínda máis graves foron os estragos causados por un camión atrapado na aldea de Deán Grande en Ribeira. Un problema cada vez máis común que ten preocupado os veciños. Teño medo que pode vir algún que non se entere moito e que volva a pasar outra vez. Pero máis aló dos camións, os turismos tampouco se libran do capricho do GPS. As escaleiras da Praza da Ferrería en Pontevedra xa se están a converter nun lugar clásico no que moitos coches quedan atrapados. Estamos por Pontevedra e para chegar ao noso destino o GPS indica que temos que pasar pola Praza da Ferrería, que é un lugar peonil. Non sería a primeira vez que pasa, de feito máis de un xa levou algún susto rematando nas propias escaleiras da praza. O GPS indícame que teño que xirar aquí á esquerda, pero outro cartel de zona peonil, nun radio de 400 metros, xa debemos ver 4 como estes. Que acontece xusto aquí nesta zona, na Praza da Ferrería? Coño, que caen os coches como se fueran churros. E seu irmão que chegou a ver? Cómo se quedó ahí en esas escaleras, anclado el coche. Un día, aí nas escaleras, había uno. Ai, si, chegou hasta as escaleiras? Xa pai. Estaba traballando eu e resulta que escoito blum, blum, blum o coche e quedou enganchado e na escalera mesmo atravesado aí. Sí, xa é a terceira vez que pasou. A terceira vez? Terceira vez, sí. Ahí y ya también en la Plaza de Teucro. Tú aparentemente entras por aquí y te parece que es liso y llano, es claro. Aparentemente, pero luego te acercas ahí y el coche, claro. E cal sería a causa? Que pasa? É que non hai nada, un aviso ni nada aí, nin hai un pivotes para avisar a los que hai coches, nada. Seguramente el GPS pues estará mal orientado, porque esas escaleras llevan ahí... Pues porque el GPS no está actualizado y la gente que no conoce la zona va a ciegas y se queda ahí. Están pendientes del GPS, no están pendientes do letreiro. Aquí, si ahí hubiera algo que señalice escaleras o prohibido o yo qué sé, pues oye, aunque el GPS te mande por ahí, si tú llegas aquí y ves una señal de prohibido, pues no vas. A usted pasoulle algunha vez de seguir o GPS e por seguir o GPS pues chegar a algún sitio de difícil saída? Sí. Moitas veces e acabar en el fin del mundo. Pois o mío que te meteu por un camiño equivocado, así. Nos metimos en un pueblo y no dábamos luego salido. Y aquello era muy estreitiño, que para dar a volta, bueno, marcha atrás, bueno, tremendo. Fijámonos máis na tecnología, entonces, por as señales de antiguas non nos fijamos moito. O mapa era o que nos guiaba ben, agora é o que hai. Contar é, senón, como antes a facíamos, e chegábamos aos sitios. Ahora parece que con eso parveamos. Soy amigo de preguntar, non soy amigo del GPS ni del Google ni... Non suelo utilizarlo moito, ou por intuición, máis ou menos. Prefiro como antes, sí, ¿no? Como antiguamente, correcto. É máis seguro? Para mí sí, bueno. Pero claro, se non chegas aos sitios sin GPS, hai que fiarse da modernidade, pero con cautela e sentidiño. 8:08 da tarde, nuns minutiños, atención, falamos de que os 5 detidos polo alixo do Porto de Vigo, 200 kilos de cocaína, xa están no cárcere. Con Víctor Véndez, xornalista Narcodiario, Diario de Pontevedra, a última hora destes detidos, e tamén lle queremos preguntar, aí o tedes preparado, que é o método dos micos ou o método dos ninjas para meter droga nos barcos moitas veces sen que se decate. Pois Víctor Méndez xa está preparado, nós tamén para darvos a última hora do narcotráfico e será tan só nun minutiño, non nos deixedes que volvemos enseguida.